A ver se me vai chegando por aí a xente. Vouvos a contar unha cousa que sigo con problemas da puñetera tablet. Estades por aí? A ver se non vades a estar agora tampouco nin aí nin aquí, porque aquí non me vai e aí non sei a que tampouco si me vai. Eu xa vou desistir de facer directos, porque non sei como desvinco. Non sei que está pasando aquí. Está por aí a xente? Hola, que tal? Si estades aí. É que o demo da tablet non me vai outra vez. Por iso chegou un pouquiño, nada, é un minuto tarde, pero queredes ver que non pensei que esta semana estaría o problema solucionado. Bueno, que o solucionaron os duendes, porque se vos son sincera con todo o corazón, eu non fixen nada para solucionalo. E imagineime que os duendes, os mesmos que lle facían o traballo ao que fixo o muñeco de Pinocho, sabedes que había uns duendes que lle iban facer os zapatos pola noite, pois eu tamén pensei que isto que sería unha cousa así, que algún duende pola noite me iba a vir a arreglar o problema da tablet. Iso é o que eu me imaginaba. Entonces, claro, estou aquí agora que non me vai tampouco, hoxe, tampouco me quer ir. Entonces, pois seguimos co mismo da semana pasada. Seguimos co teléfono. Un desastre, bueno, eu xa sabedes que eu non che son unha persona moito de tecnologías puras, porque eu son de letras, eu son de manuscritos, eu son de escribir aínda todo a bolígrafo e con colorinchos, e non son moito de tecnologías. Entonces non sei que está pasando, pero bueno, a ver se o miro pola semana, porque está claro que os duendes que viven na miña casa non funcionan. Quero cambiar de duendes, non traballan ben polas noites. Eu pensei que me iban a arreglar o problema, e o problema sigue aí. Bueno, eu estou aquí e vouvos a ver, ainda que sean cachiños pequenos, pero eu vouvos averiguar. Oxe, Cristian, que tal vai esa patorra, Cris? Cris tiña mal unha perna ou algo así, creo que se operara ou algo así, e hoxe mandinche unha foto do enxambre das abellas. Que... Mira que o mirín, e dixo eu, e quen é esta? Por que non te chamas Cristian? O sea, mandoume unha foto, unha persona, e dixome, mira que enxame o collemos hoxe de abellas. E dixo eu, pois que ilusión, que dixo, para mí non é, non, pois, non sei se hai que darlle enhorabuena ou así, porque non puñía Cristian. E entonces non sei quenes sondes, se non me dicides quenes son e cambiades de nombre, en cada sitio tendes un nombre distinto, como vou saber eu que Cristian me mandou unha foto? Teño que cambiar, eu xa sei que teño que cambiar de duendes, porque os que teño non funcionan ben. Borralla, cambia por borralla. Borralla se o deixo, borralla moito borralla moi listo. Ola, Celia Lojo, que tal? Desde Outes, de aí do lado, do outro lado da ría. Bueno, da ría non. Bueno, sí, da ría de Noia. Da ría de Noia, pois eu estou para o lado daqui da ría de Noia e Outes está para o río de alá, na outra beira do río, da ría, quero dicir. Oleada Nusca, hola desde Sedeira, Samu, que tal? Moi boa tarde, moi boas tardes, Ricardo Amoedo, que tal? Moi boa tarde, familia, desde Lousame, Mari Carmen, moi boa tarde, Mari Carmen. Vamos a ter que pedir que en vez de ter que poñer unha sevillana, que non lle costa traballo ningún aos de Meta, poñer tamén unha gallega, quero dicir, en vez de termos aí unha sevillana para poñer ole, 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 que poidamos poñer, pois, ai la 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 la, ai la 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 la, quero dicir, había que pedilo. Se algún de vos estades así interesados e tendes tempo, máis tempo que min, que eu moito non teño, estaría ben que iniciárades como unha recolleita de firmas ou algo así, para que ao lado da sevillana houvese unha gallegiña bailando tamén, dando aí uns punteiros.
estaría ben. Moi boas tardes desde Rianxo, Mari Carmen, que tal onte en Rianxo? Moi ben o pasín de dormir, que me fun ás motos, a concentración de motos, como se chama? Jasafondo, chámanse os de Rianxo, creo. Jasafondo, chámanse, que ben o pasín. Hola, no encontré la planta, pero melón. A ver si para el año vienen aquí al centro de Asturias. Centro... Está chovendo en Asturias. Bueno, a verdad que aquí está bo día, pero está nublado. Non está un día de cielo azul despejado. Está nublado. Eu veño de botar e correndo e xurgos que chegín 2 minutos antes das 8. Arriba. Calenco de fora xa. E aquí o vaso de agua. Porque fume correndo abaixo, que hai unha banda de néboa, e cando hai nebla, hai que botar algo aos tomates. Eu fuñe botar correndo o leite con bicarbonato, porque senón igual se largan, está tan tempo tan cativo. Mari López dinos, Oli, como estás? Oye, me puedes mandar un saludo para Miretsi? Saludos, Miretsi. Para Mari López. Saludos a Waldo Jesús Acosta. Mi madre, que tantos saludos. Ha dicho hola. Bardana e Cardo Mariano é o mismo. No. O Cardo Mariano, como su propio nombre indica, é un cardo, é un tipo de cardo. E ten as follas. Hai varios tipos de Cardo Mariano, hai Cardo Mariano de folla ancha, que ademais é comestible, e hai outro Cardo Mariano que é como solo con pinchos. O Cardo Mariano é bo de reconocer porque é como unhas folliñas verdes con esta forma así moi picuda e ten como bordes blancos, como se fora unha planta variegada, que non é variegada, que é así. E as súas flores suelen ser uns campulliños violetas, que agora que eu penso, parecense algo á bardana, pero a bardana non ten pinchos, e a bardana ten unhas follas que poden chegar a medir máis de 1 metro de largo e casi 1 metro de ancho, se están en un sitio bo, Quero dicir con isto que as follas da bardana son enormes. A ver, se a bardana está en un sitio malo, pois ao mellor é máis pequena, pero xa as primeiras follas que bota a bardana xa son grandes. É verdad que as súas flores pódense parecer, pero a folla da bardana non é variegada e ten forma de... como un tipo de folla, hai moitos tipos de follas. A ver se vos son capaz de dibujar. O tipo de folla de bardana é así, pero ollo, non é por aquí, non é lisa. Por aquí parece unha falda de bailarina, todo por aquí é como ondulada. A folla de bardana. E a do cardo, pois é unha cousa así. E para aquí, pois tamén. Así, é unha cousa así, o Cardo Mariano. Pois iría así. Esta sería a bardana, e este sería o Cardo Mariano. Aínda que se parecen as súas flores, non é o mismo. A bardana pódela usar para facer puríns, para tratar a horta, e o Cardo Mariano non ten gran cousa. Aquí pouca lle falta. Boas tardes, sí, unha jalleja estaría ben, sí señor, non se me ocurrir, pois tensenos que ocurrir, porque se nós non miramos por iso, os de Japón non van a vir a mirarnos por unha jalleja nos emoticonos. Así que, quen teña tempo... Hola, Nusca, que tal en las motos? Moi ben, o sea... O millor dunha concentración de motos bueno, todo isto, son motera. Moita xente díxome que calado tiñas, non o teño calado, a ver... pero non estou cos vídeos máis na horta, enseñándovos a horta, e chorradas que se me ocurren, que tarvos a dicir o que fago todo na miña vida. Pois agarrádevos ao asiento, porque ainda vos queda moito que descubrir,
Ainda teño moitos capítulos. E isto, son motera. E onte fun a unha concentración de motos que hai aí en Rianxo todos os anos. Eu non sei, pero eu penso que había máis de 1000 motos. Ben, o sea, a concentración é cando arranca todo que a súa moto para empezar a unha ruta ou así, iso é, o sea, bueno, tenche que gustar, porque o ruído é un pouco ensordecedor. Todo o mundo aí con ten que molar, a min mólame. E gústame moito cando arrancamos a ruta e somos tantas motos. Mólame, por exemplo, cando hai unha costa arriba e eres capaz desde a túa moto a visualizar o grande que é no sitio no que estás, porque hai como 500 motos para adiante e 400 para atrás. Mola moito. E pasino moi ben, estuve genial, super ben organizado, sin problema. Mira que había xente, Si vos digo a verdade, hasta parecía que había máis motos que xente. Eu penso que hasta trouxeron motos para exhibir, porque para min que había máis motos que xente. Estuvo moi ben, estuvo moi guai. Este mensaje está retenido. A ver, por que está retenido un mensaje aquí? En Narón está en... Non entendo ben. Se lle boto a vermi as cascas de ovos trituradas, é tan boa cousa como botalas á terra? Realmente non, porque, mira, María, mirad, se lle botas cascas, estamos falando de vermicomposteira, non de composteira, non? Bueno, vou explicar as dúas cousas, porque como pusestes, se lle boto a vermis as cascas de ovos trituradas é tan boa cousa como botalas á terra. Vou non explicar que pasa se lle botan á terra. Por certo, idelle dando ao me gusta, que son de 165 personas e eu vexo aquí só 86 me gusta. Buscade por aí en algún lado que hai un dediño que non costa nada, que non son cartos, é o gesto de sentir que o estou facendo ben. Se estades aquí comigo é porque vos gusta estar aquí. Para o algoritmo do vídeo do meu canal e de YouTube, que lle deades ao me gusta significa que o vídeo gusta. Entonces, pois, é bo para min, para o meu canal. E a vos non vos costa nada. Así que dadelle ao me gusta, por favor, que se vos olvida, que teño que estar seguido a recordarvos. Iso que teño secretarias que xa vos lo recordan, Pois, bueno, tamén vos lo recordo eu, que non me costa nada. Ala. Bueno, pois vou a contestar aquí a María Mirás. Cando añadimos cáscara de ovo triturada, o sea, desecada e triturada á terra ou á composteira, estamos buscando, de alguna maneira, añadir como un extra, como un pouquiño máis de abono de calcio. O sea, é un nutriente que lle fai falta ás plantas para crecer, para reproducirse e para poder, o sea, dividir as súas células, para facerse cada vez máis grandes, que é o mesmo que nos pasa a nós. Un meniño necesita calcio porque está crecendo, porque está facendo crecer a súa estructura ósea. No caso das plantas non teñen osos, pero teñen unha estructura tamén que necesitan que sea fuerte, estable, rígida. Bueno, vai a axudar tamén moito que se a planta está fuerte, vai a axudar a enfrentarse a enfermedades que poidan vir, que poida ter, non? Entón, cando botamos cáscaras de ovos á terra do cultivo ou á composteira, estamos buscando añadir calcio para as plantas. Bien, a pregunta de María Mirás, que me parece moi interesante, é se é diferente, non? Vamos a diferenciar entre composteira e vermicomposteira. Unha composteira é simplemente un lugar que non ten que ser ningún objeto. Non tes que ter unha composteira desas que regala o ayuntamiento, nin tes que ter unha composteira que sea de plástico bonita, tapada, non ten que ser nada deso. Unha composteira é unha esquina da horta delimitada de tal maneira
que ti sepas que todo canto botas aí é para compostar. Compostar significa degradar materia orgánica de origen vegetal casi todo, pero, bueno, hai cousas que de origen animal se poden botar, para que se vaya degradando e que os microorganismos a vayan descompoñendo, para que despois obteñamos de resultado final un tipo de terra, que é compost, en realidade é compost, pero é como se fora un tipo de terra para poder nutrir as nosas propias plantas sin ter que comprar abonos nin naturales nin artificiales, para poder facer subsistir a nosa terra, a nosa horta, simplemente con desfeitos vegetales. Bueno, pois iso é unha composteira, un sitio da horta que destinamos para botar todos os residuos vegetales, a excepto dos que estén enfermos, hongos non podemos botar. E a vermicomposteira non é máis que un lugar onde é como un hotel que temos para ter miñocas, bichocas, lombrices, sobre todo californiana, o sea, a do tipo californiana, que hai diferentes tipos de miñocas californianas, que nos dá igual que sea unha que sea outra, pero hai, por exemplo, a Andrei, que é a máis típica das vermicomposteiras, e hai a fétida, que é un tipo de miñoca californiana tamén, son as dúas, pero que é un pouquiño máis fuerte, que se andas moito nela, cheiralle, por exemplo, as galiñas non lle gusta, é a que se usa para pescar, porque é un pouquiño máis fuerte que a outra. E as dúas teñen a mesma característica. Son capaces de estar en dentro de un habitáculo e viven perfectamente, non necesitan buscarse a vida como Heidi, que necesitou ir a buscar tal, ou Marco, que iba a buscar pola súa nai e polo mundo inteiro. Estas viven ben enclaustradas. E iso é unha vermicomposteira. Entonces, nunha vermicomposteira, o único que buscamos é botarlle de comer ás bichocas. Non estamos facendo compost, estamos facendo humus de lombriz. Que é humus? O humus é a caca da lombriz, das miñocas, única e exclusivamente. Entón, nunha composteira botamos residuos para que se descompoñan e nunha vermicomposteira botámoslle de comer ás miñocas, o sea, ás lombrices. Entón, a pregunta de María Mirás é se botarlle as cascas de ovos moídas ela pon vermis, que non sei moi ben a que se refiere. Vamos a ver, se lle botamos na terra de cultivo, estamos añadindo cascas de ovo na terra de cultivo e os microorganismos van a ser capaces a ir descompoñendo esa casca o sea, teno que descompoñer en moléculas máis pequenas para que as plantas podan absorbelo, porque as plantas non poden absorber casca de ovo. Pero nós, añadindo a xa triturada en polvo, favorecemos o traballo de que os microorganismos que existen na terra sean capaces de descompoñela. Entón, se o botamos na terra de cultivo, estámolo como añadindo máis directamente ás plantas, aínda que aínda teñen que descompoñer os microorganismos. Se o botamos na composteira, o sea, nese sitio que temos na horta para residuos vegetales, para ter a noso propio compost, o que estamos é facendo o mismo, pero aportándolle aos microorganismos para cando lle botemos a nosa terra de cultivo, dentro dun ano, sea un compost máis completo, que teña tamén calcio, non? Bueno, que das plantas é máis difícil de conseguir, dos residuos de plantas, quero dicir. Entón, añadirlo á composteira está genial. Que pasa se lle añadimos a vermicomposteira? Non estou moi segura de que as bichocas lle guste tanto as cascas de ovos. Isto non quere dicir que se lle botas á vermicomposteira sea algo malo. O que non podes nunca é botarlle ningún alimento que sea como exclusivo. Que digas ti, bueno, pois teño un montón de melón que teño aí e voulle botar melón. Esta temporada non é así. As miñocas, as bichocas, as lombrices que temos en unha vermicomposteira, o sea, en ese pequeño hotelito que as temos aí solo para que coman e cajen, solo para iso.
para nós poder recoller ese humus de lombriz, que non é outra cousa que é caca de lombriz. Entonces, temos que pensar que como elas non se van a ir buscar a vida, que non van a ir a buscar o alimento que lle estamos botando nós, ese alimento ten que ser equilibrado e ten que ser variado, como para calquera outro ser vivo, o sea, calquer ser vivo, sea planta ou sea animal, necesita unha alimentación equilibrada e variada. Entón, non lle podemos botar moito de nada, de ningunha cousa, a unha vermicomposteira. O que sí que lle hai que botar é un pouco de todo, para ter un humus de mellor calidad. Bueno, o que me pasa o que pasa é que non vou a ver ben os mensajes porque xa vos digo que estou co teléfono, os duendes da miña casa non traballan ben e non me arreglaron a tablet dunha semana pa outra. Eu pensei que sí, pero non traballaron ben, só os vou despedir tamén, este mes non cobran. Así que estou vendo os mensajes así en un cachiño moi pequeno. Nusca, poderíasme dicir se o sauco florece 2 veces no ano? Porque eu, ano pasado, fixen champán en setembro e vexo que agora tamén teñen flor, que, por certo, está buenísimo. Susa Rilo, bienvenida al mundo champán de sabujeiro, de sauco ou de vieiteiro, porque ahora xa é por vida. Estás enganchada para sempre, lo siento. Non é que florezan 2 veces. Sabes que pasa? O sea que cada planta de sauco florecen en este tempo, xusto na entrada, no final da primavera e a entrada do verán, non? E cada pau, o sea, cada arbusto, porque é como un arbusto, non? Cada arbusto de sabujeiro vai a florecer dependendo de onde estea situado. Me explico. Un sauco, un sabujeiro, un vieiteiro, que é a mesma planta, que estea en un sitio moi soleado, donde desde primeira hora da mañán lle dea o sol e lle estea dando o soliño hasta a última hora da tarde, ese sauco posiblemente empece a florecer en marzo. Mira o que dixo, ou incluso un pouquiño antes podes ver xa algunha flor. E que pasa? Que os que aínda están agora á sombra van a empezar a estar aínda empezando a florecer. Susa di que encontrou un en setembro en flor, non é que ese sauco estuvera en flor en marzo, en abril e en maio, e que agora en setembro estea en flor outra vez. Non, iso quere dicir que o sauco non estaba en un sitio soleado ou facía moito frío no sitio no que está e floreou pois a finales de verán. O sea, pareceme tardísimo, pero tardísimo. Pero non me extraña, porque eu teño, e vos tamén, que levante a man quen non veu floreado un pexegueiro en noviembre, porque ven unha semana de calor intenso e diste, mima, pero este pau está botando flores. Non van a ningún lado, porque non chegan a madurar, pero que ao mellor empezan a botar unha floriña en outubro, en noviembre, casi botan un pexeguiño e non son frutas dese tempo, pero como se lle dá o soliño, pois florecen cando ven que poden, non? Entón, o que lle pasou a eso, Susa Rilo, é que non floreceu no seu tempo, que debería de ser agora, a principios de verán, deberían de estar os saucos fermosísimos todos, pero se está á sombra ou moito ao frío ou tapado por uns árboles que o cubren e que lle fan sombra, claro que sí, que é moi probable que encontres en setembro, pero non esperes a setembro para facer o champán de sabujeiro, ten que facer agora xa. Andaba por aí unha miñoca. Por certo, que hai que facer para que che aumenten o tempo na radio? Pois, mira, esta temporada xa vai a acabar, porque o programa no que traballo eu na radio, que se chama A Tarde, que é un programa que está dentro da Radio Gallega, non? Claro, dadevos conta que eu vou xusto antes do boletín informativo e os boletíns na radio cortan o que sea, pero o que sea que estea dando para as 3 en punto, as 4 en punto, as 5 en punto, as 6 en punto,
cortan o que sea para dar o boletín informativo, porque son como cousas que non poden deixar pasar, non? Tan pronto como o reloj marca as 5, xa teñen que estar empezando a dar o boletín informativo. Entón, claro, eu agora mesmo estou en un hueco que é xusto antes do boletín. Entón, non poden, ainda que estea moi interesante o que estea dicindo ou estea cunha pregunta a medias ou entrar un pouco máis tarde ou o que sea, eu a 5 menos 2 segundos, menos 3 segundos, teño que cortar. Pero, bueno, intentaremos que si sigo para a próxima temporada ou en setembro ou para o ano ou si calquera cousa, intentarei que non que o meu espacio non sea xusto antes do boletín, a ver se así podo arrabuñar un pouco de minutiños máis. Eh, eh, a ver, onde está a miñoca? Boas tardes. Sí, me refería a verme composteira, María Mirás, vale. Non me responden na Radio Gallega, que tamén a preguntei. Non che responden, pero, mira, María, ali acumulan as preguntas todas, non me deixa ningunha atrás. O que pasa que ás veces levamos moito atraso porque entran así preguntas e vamos respondendo a como podo. Pero non te preocupes que vai a salir tamén na radio, hai moitos trolls, a ver, déixame quitar algúns lá. Están aquí todos os indeseables, non entiendo chino, que dice usted? Ismael, a dormir, home, a tomar a siesta, meu meniño, cando non se entende alguén, pois, aí está. Vaise dormir, Ismael, cando un non entende, meu meniño, deítase un a dormir, sabes? Ou estudia un pouco. A ver, Celi... Aí vamos, a quitar de aquí esta... Bueno, creo que xa quitín, máis vermes, mi madre. Dios mío. Xa está, creo que xa está, Bueno, vou intentar... lesmas. O meniño vira tinta, bueno, animaliño. Un saludo desde Villa García. Bueno, eu penso que só quitín, pero bueno, nin caso. Moitas gracias, Nusca, sí, vou facelo porque merece moito a pena. Hola, Trini, que tal? Moi boa tarde. Hola, Mar, que tal, Mar? Escoita, temos aquí a moita lesma, ou se ves a fillada. A fillada, que tal vai todo? Contéstalle a Lucía, a fillada do chat. Ama brasileiro con acento de fora para disimular. Este é parvo. Non é que sea mal educado, é parvo directamente. Vamos a quitalo tamén, vamos a dar tomar a siesta. Alicia di, yo me temo que este año non podré hacer el champán, dichosa lluvia. Sí que podes, muller. Aquí, a ver, a maioría dos saucos están xa ca flor acabada, pero hai moitísimos máis que aínda están ca flor fermosísima. O sea, eu aínda non fixen a miña segunda tandada de champán, así que teño que facelo aínda. Boas tardes. Nusca es gallega. Nin caso, non lle fagades caso. Saludos desde a Pontenova. Moi boa tarde. Xentiña, dediños arriba para Nusca. Recollemos a manzanilla. Sí, Celi, sí. Mira, onte baixín a horta e fun a regar e dixo eu, mima que teño a manzanilla para recoller. Mañán teño que vir a recoller sin falta. Hoxe non fun a recollela tampouco. Gracias, Celi, porque a verdade é que a mañán teño que ir, sí ou sí, sin falta, teño que ir a recoller a manzanilla. Bueno, xa vos dixen que a manzanilla non é que haba unha época para recollela. A manzanilla haina que recoller cando a flor está lista para recollela, porque senón, se a recolles antes, vai a amargar e non che vai a saber rica a manzanilla dulce, e se a colles moi pasada, os grans de semilla están como castaños e non che queda un color bonito na manzanilla, nin ese aroma tan carete. O sea, haina que coller no seu momento xusto.
E o momento xusto de recoller a manzanilla, mira ti, mañán fago un vídeo, bueno, teño un vídeo, de como e cando se recolle a manzanilla, como coidala, como secala, como plantala, como cando recollela, como reconocer ben a manzanilla dulce da manzanilla romana ou da manzanilla amarga ou da falsa manzanilla, que hai moitos tipos. Entón, a miña manzanilla merquei neste ano e ten 3 flores solamente. Arrea, pero que mercastes? A planta. Venden a planta de manzanilla. Madre mía. Pois non sabía que vendían a planta de manzanilla, pero eu sempre recomendo comprar a semente, porque se dá moi ben. Eu non sei canto che custou unha planta de manzanilla, pero só ten 3 flores. Sabes que pasa? Que a manzanilla crece e bota flores, madura esas flores e xa está. Non é que volva a botar outras flores como unha margarita que está seguido toda a primavera, todo o verán e casi no otoño tamén botando flores. A manzanilla non fai eso, o sea, cada planta de manzanilla ten un tempo de maduración, que pode ser en junio, en julio, en agosto, en setembro, vai a depender de cando a plantases e vai a depender de como sexa o clima na túa horta, porque se é un clima moi soleado, xa ten que estar para recoller agora. Se é un clima un pouquiño máis húmedo e chuvioso, posiblemente non... Si que venden a planta, que eu xa comprei. Bueno, pois... nada, pois a recollela cando estea lista. A ver, Clara, dinos... Gustaríame que me contestases. Repite a pregunta. Moi ben feito, Clara, porque non dou feito a ver todo, entón está moi ben que me repetiras, así que moitas gracias. Xa lle botei cobre aos tomates fai 4 días. Podo lle botar agora o leite con bicarbonato? Sí, sin duda. A ver, vamos a mirar. Tanto o leite con bicarbonato ou bicarbonato solo ou o cobre, calquera tipo de cobre, dame igual, non é sistémico. Ninguna destas cousas, nin o leite, nin o bicarbonato, nin o cobre, son produtos sistémicos. Quero dicir, un produto cando é sistémico, falando de plantas, quere dicir que ti botas o produto líquido pola planta, mollas a planta con ese líquido, e se é sistémico, entra para dentro da planta e chega a formar parte da circulación interna da planta, como se lle entrara na sangre, como se fora unha vacuna para nós. Entón, son produtos moito máis agresivos, máis dañinos ao mellor para a planta, máis non son ecológicos, pero bueno, ningún destes que está dicindo Clara son sistémicos, sino que se chaman de contacto. Iso quere dicir que en riba da planta ti mollas co produto e vai a quedar na folla. Canto tempo vai a quedar na folla? Pois hasta que chova ou pode quedar moitísimo máis tempo, pero vai perdendo efectividade, porque non é o mismo que chova, pero se, por exemplo, pola noite fai esa humedad e pois polo día sol, vaise como evaporando, non? Aínda que vesase as follas ao mellor con cas manchas do leite ou do cobre, vai perdendo efectividade. Que pasa co cobre? O cobre, sea cal sea, aínda que sea o caldo bordolés, que o caldo bordelés ou bordelés está como autorizado en agricultura ecológica, é un tipo de cobre que ten moi baixa concentración de cobre metálico por cada 100 gramos, debe terse en torno ao 20%. Pero que pasa? Que está mesturado con cal, e ao estar mesturado con cal, quítalle un pouquiño xa o aquel, e bueno, que está autorizado en agricultura. Pero aínda que sea o caldo bordolés, que é un dos cobres que está, é o único cobre que está autorizado en agricultura ecológica, non se pode botar máis de 4 ou 5 veces en toda a temporada, porque o cobre é un metal, non é un gas,
é un metal pesado. E isto quere dicir que non se reabsorbe, non se transforma, non se quita da planta, nin se quita do medio. Da planta, se chove, vai a caer ao chan e vai a quedar no chan. Acumúlase, non é algo que cambie de sitio. Hai, por exemplo, algúns bichos que sí que poden como metabolizalo, que son os bichos bola, que son un tipo de cascudiñas negras que son moi bons na horta, aínda a pesar de que hai xente que lle ten moita manía, moitísima xente, pero porque desconoce ao mellor cal é a súa alimentación. Aínda que é verdad que os podemos encontrar dentro de algunha fresa, porque a ninguén lle amarga un dulce, a súa alimentación é, sobre todo, residuos que hai na terra, ou sea, un bicho descompoñedor, é capaz de comer metales pesados como o cobre e transformalos. Fai que se libere a terra de metales pesados, o sea que... Pero, bueno, iso, que o cobre non podes botar máis de 4 ou 5 veces en toda a temporada. Entonces, o que quer facer Clara está genial, é que é o que hai que facer. Como non se pode botar cobre tantas veces, pois o que tens que facer é ir botando, contrampeando con outras cousas. Pois estaría ben que o contrampearas con leite, con bicarbonato, pois con purín de ortijas, e se tuverades cola de cabalo, pois a cola de cabalo vai a axudar moito como protección fungicida. E despois o purín de ortijas pois axudaríalle tamén a completar a protección, e o cobre despois tamén, se o queredes. Eu só boto cobre mentras son pequena, despois non me gusta botarlo, pero despois uso cola de cabalo ou purín de ortija, ou purín de consuelda, ou purín de bardana, ou incluso de fento macho. Fento macho, como se chama en castellano, é selecho, o helecho do monte, non? Entonces, pois eso. E pregúntanos Cristian se se comen as flores de sauco. Por supuestísimo que sí. Temos aquí o mensaje da afillada, só que din aí quieto, que lle quero contestar. Bueno, quero ler o mensaje. Porque a afillada é unha privilegiada aquí no chat, porque hai que contestar sempre, ou sí, hai que contestar. Pero pregunta Cris, sabedes cal é o sauco, non? Saucus nigra, se non sabedes, ben diferencialo, coidado, porque hai algún que non é un arbusto, pero que pode haber xente que o poda confundir. É totalmente normal que o confundas se non o conoces ben. O sauco para min é inconfundible, pero entendo que como hai algunha planta que se poda parecer, tendes que mirar información ou mirar o meu vídeo do champán de sabujeiro, que aí explico ben, con imágenes, sin que colla lugar a dudas, de como é o sauco, sabujeiro, vieiteiro, que é a mesma planta, e se non, apuntade este nombre e miradeo en Google despois ou donde queirades. Saucus nigra, ese é o sauco que podedes tomar. E cómense as flores do sauco? Si. Que conste que as flores de sauco saben exactamente o que resenden. O sauco ten unha flor que é moi olorosa, que ten un potente aroma, que cando está cas flores abertas dá un aroma moi peculiar. Bueno, pois o mismo que resenden é o mismo que vai a saber o champán de sabujeiro. E o mismo que resenden é o mismo que van a saber se as comes. E as flores non as hai que lavar, collas en un sitio que non este ao lado dunha carretera ou que este ao lado dun sitio onde podan botar produtos químicos, ou planta na horta, e colles a flor, cando máis bonita está, faise como se fora un almohado, que se chama, non sei como se chama, unha tempura, unha masa de tempura, non? Que sería, bueno, pois hai moitas maneiras de facelo, pero botar en un plato un ovo, fariña, bueno, un ovo depende do que queiras, claro, un ovo, fariña, un pouquiño de cerveza ou un pouquiño de levadura, un pouquiño de leite, facer un almohado espeso, donde podas coller a flor co ramillete e metela nese almohado espeso,
deixar que pinque e metelo en aceite a fritir. E cómese como se fora unha croqueta ou un calamar frito ou así, pero sabe a flores de sauco. E agora vamos a contestar aquí a afillada do canal. Ola, Nusca, xa estamos tomates entutorados. Esta rapaz é moi traballadora, que non lle deixan traballar moito a horta, porque claro, a ver, terá que facer máis cousas, ten que estudiar e ten que ir á escola, pero ela quería plantar máis cousas. E ten os tomates entutorados cunha estructura, cuidado, de madeira e uns fíos para agarralos moi ben. E o meu girasol, ai, coño, ten pulgón negro, que lle podo botar? Está ben o sabón potásico? Luci, está genial que lle bote sabón potásico, pero non quero que se che vaia ese girasol, non quero que se che vaia. Entón, como o girasol non é o mismo que che teña pulgón, por exemplo, un limoeiro ou un masanseiro, porque un masanseiro pode ter pulgón en 7000 follas e non vas a estar a quitarllas unha por unha. Pero un girasol do tamaño que ten o teu, que non sei se chegará aínda a máis de 1 metro, non creo que sea máis largo de 1 metro, pode ter 12 follas, non ten máis. Se no sitio onde o tes plantado tes unha manqueiriña e ten un pouquiño de chorro, non como para romper a folla, pero daslle a volta á folla e con agua quítalo e faslle así que mansiña e quitaslle a maioría do pulgón negro, se fora do verde, pois cando son adultos teñen alas e poden cambiar de sitio e así. Pero o pulgón negro é moi soupón, non é capaz de moverse ben. Entón, se o quitas a maioría del, xa lle cae ao chan, e xa te libras da mitad del, porque a mitad del vai a morrer. E despois, sí, despois botaslle o xabón potásico que che deixo eu botarlo. Pero se está cheo, eu non quero que se che vaia ese girasol, quero que o vexas florecer, porque me dá a impresión que é como a culminación, que é polo que máis estás esperando, por ver polo menos a flor dese girasol. Así que eu quero que chegues a velo florido, a mí gustaríame velo tamén, o sea, a flor do teu girasol, eu quero vela. Quero que lle fagas así, que con agua e pouquiño a pouco así que a mansiña, que lle o quites con agua, como se estuveras lavando a folla con coidadiño, e xa morre a mitad del. Bien, cando boto fertilizante líquido? Pero aquello queres botar? Fertilizante líquido, dime aquello queres botar. Lucía Rosa, o xabón de potásico quita o pulgón. Bueno, a este xa lle contestamos. Vamos a quitar a este daqui tamén, que non ten nada que facer a xente. Oi, as lesmas están repunentiñas, si, Mar, pero bueno, con non facerlle caso. Eles o que buscan é o seu minuto de gloria, buscan que alguén lle faga caso e buscan irritar a xente para que lle entren ao trapo, porque se aburren, ou sea, están na súa casa rascándose e abúrrense, e entón están buscando que alguén lle entre ao trapo para ter alguén con quen discutir. Con non darlle bombo, marchan, porque se aburren, digo cheo que se aburren. E despois, se eso, xa eu intentarei quitalos, se os vou vendo, xa os quito, xa sabedes. Como podemos fertilizar el peramelón para que tenga frutos buenos? Gracias. Mira, María Nieves, calquera tipo de planta é un tipo solanácea, o sea, que como os pimentos, como os tomates, como as berenjenas, necesita un extra de fertilización que non teña nitrógeno, o sea, se usas fertilizantes de bolitas deses que teñen 15-15, teste que fijar que non sea 15-15, que sea especial para floración e formación de frutos, o sea, para o cuaje de frutos, porque se lle botas un granulado dese, que son bolitas azules e verdes, que hai moita xente que o usa, normalmente a composición está neutralizada entre o fósforo, o nitrógeno e o potasio, e cando queremos que unha planta xa está grande e sea boa, botando flores, que as flores sean boas, que teñan un bo cuaje, que teñan unha boa fertilización e que faja un bo cuaje de fruto, temoslle que aportar menos nitrógeno e máis fósforo, potasio e calcio. Entón, se usades abonos feitos, digamos, químicos, feitos en laboratorio ou así,
que sean especiales de floración, para que non teñan moito nitrógeno, porque senón vanse a ir a botar follas e non van a lograr tamén as flores. Cada cousa é po que é o zapato é po pé. Entón, cando podemos fertilizar? Xa podes estar fertilizando agora. Si tes humos de lombriz, por exemplo, unha vez á semana, nunca, mira, cando queirades aplicar un fertilizante no chan, nunca o botedes ca terra seca. O sea, temos a planta, o primeiro que hai que facer é mollar ben toda a terra de arredor. Por qué? Porque se ti colles o fertilizante que tes aquí, botaste fertilizante líquido ou botaste humus de lombriz na agua e tal, e botaslle así a agua, e a terra está seca. Esta planta, tan pronto como aba agua aí nas súas raíces, vai a absorber, porque ten moita sede, porque tiña a terra seca. E ao mellor colle demasiadas sales minerales do teu fertilizante que fixestes, son demasiadas sales, e por osmosis desécase a planta. Depois diximos queimase, non é que se queime, desécase as súas células, o sea, a agua que conteñen as células sale para fora por ósmosis para igualar a concentración de sales minerales que pusestes ti. Entón, primeiro, regar. E cando estea ben mollado todo arredor, ti colles o teu caldeiro de agua ou un capacho cheo de agua, un bo puñado ou 2 ou 3 de humus de lombriz e botas yo esa agua e con esa agua despois fertilizas. Non queiras regar e fertilizar ao mesmo tempo. Vamos a ir pouquinho a pouco. Se unha planta é grande non lle vas a facer mal, pero se a planta é pequeniña, ten aínda poucas raíces, está a prove aínda intentando salir arriba como pode con todos os traballos do mundo e está seca e ti lle botas fertilizante, tende en conta que se pode queimar. Queimar non, a ver, nós dicimos queimar, a xente di queimar, pero realmente non é queimar, é unha deshidratación involuntaria pero necesaria, porque na naturaleza pasa isto. Por osmosis, as células cambian a agua para o lado onde hai máis sales minerales, desécanse, rúchanse e a planta seca. Entón, pois eso. Pero deberíamos de fertilizar xa unha vez á semana todo este tipo de solanáceas, porque é xudías tamén, e as curcubitáceas, o sea, deberíamos de fertilizar ben así, non moito, o sea, mellor que botemos no caldeiro de regar, é mellor que botemos, imagínate, non sei, tes un caldeiro de 20 litros, bueno, pois 2 puñados de humus de lombriz, por exemplo, ou de compost, se non tes outra cousa, de compost, e remeses e con esa agua fertilizas. É mellor facer eso unha vez á semana que lle botes moitísimo fertilizante unha vez ao mes. De corazón, é mellor, porque van tendo os nutrientes como de forma continua e non carecen nunca en ningún momento de ningún nutriente, teñeno como sempre aí á súa disposición e se o necesitan, pois colleno, absórbeno e xa está. O sea que é mellor botarlle menos fertilizante, o sea, menos dosis de fertilizante, pero máis a menudo, que botarlle todo xunto unha vez ao mes. Facédeme caso que sei eu o que falo. Arriba los dedos, faltan muchos, arriba esos dedos, Dios mío. É verdad que, bueno, 180, 213, hola, llego tarde, Susanita, non chegas tarde, que sempre chegas a tempo. Pregúntame aquí, Cristian, como se podan as sandías? Mira, vai a depender moito de como vai crecendo a sandía. A sandía hai que podar? Sí, deberíamos. A sandía, si depende de como lle vai indo. Ti imagínate, plantas aquí a sandía, non? E xa aquí, xusto pegado aquí ao tallo, empezan a salir un montón de brazos, moitos brazos. Pois non deberíamos de deixar ir todos arriba. A sandía é mellor que leve a bo término un brazo ou un par de brazos e que teñan, pois cada brazo, 2 ou 3 ramificacións, que teña, por exemplo, salindo do tallo, pois non sei, 10 brotes, 10 ramas. Non pode ser, non pode con todo, van a quedar todas pequenas e non van a facer bons frutos. Entonces, que temos que buscar en unha sandía? Primeiro, que teña un tallo principal
fuerte, fermoso e deixalo ir. Si vedes que ao lado do tallo principal salen 5 ou 6 ou así, cunha tixeiriña e cun un corte limpo, rac, rac, rac. Vamos a deixar que leve solo un ou dous. E despois deses un ou dous, que saque, pois, ramificacións, pero tampouco moitas, sabes? Ao mellor con 4 ou así, ou 6, depende do grande que sea, claro. Si a planta está fermosísima e ten moitísima potencia, e ten xa follas grandes e tal, e lle dá a gana de botar máis ramas, o sea, máis bifurcacións, pois incluso lles podemos deixar ir. Pero, olle, unha sandía non vai a botar máis ben, quero dicir, se queres coller unhas sandías, máis ou menos non estamos buscando ter unhas sandías de récord Guinness, pero polo menos que unha sandía teña o tamaño de un balón de fútbol. Mais ou menos ese tamaño estaría ben. Bueno, pois cada planta de sandía, con ter de 4 a 6 sandías de tamaño pelota de fútbol, chegaríalle ben. Porque se bota moitas, a planta non é tan como para botar 80 sandías. Non as vai a levar a término nunca, nin ben, nin nada. Entón, vale, non pasa nada, sí, vai. Entonces, pois, sí que hai que podalas. E outra cousa que teríades que ter en conta é que a sandía pode vos facer o mismo que fai, por exemplo, unha planta de pimento, que é normal. Bueno, non é que sea normal, pero pode pasar. Que é, isto tendeslo que quitar por moito que vos doi, A ver, vamos a buscar unha folla que non estea escribida, porque aquí as follas están casi todas escribidas. Vamos a ver. Unha planta de pimento, bueno, isto é un dibujo que hai, pero aí non lle fajades caso. Unha planta de pimento, non? Que está aí na terra. Esta é a terra. E a planta de pimento empeza a bifurcar, non? Así. Bueno, donde fai a primeira bifurcación, imaginádevos que a planta pois fai así, e despois fai así, e empeza a botar por aquí e pa aquí. Dámonos conta, non? Bueno, pois as plantas de pimento, se son aínda moi pequeniñas refiérome a que non midan máis de 12, 15 centímetros, moi pequeniñas, menos de unha cuarta. Se miden menos de unha cuarta, e vedes que aquí, na bifurcación esta, lle sale un pimentiño, aquí, que é moi normal que lle sala. Se a planta ainda é moi pequena, este pimento tendeslo que quitar, porque é un chupón, ese sí que é un chupótero, porque todo o que vai a subir da planta, o pimento vai ir arriba, e vai a ser un pimento normal que vas a poder comer. Pero todo o que suba por aquí para arriba, primeiro vai no comer o pimento. Porque a planta o que busca é sobrevivir, subsistir e ter descendencia. Co cal, ela o que quere é alimentar o seu primer pimentiño. Este pimentiño vai a ir medrando, sin problema, pero vai a quitar vitalidade á planta. Así que este pimento, fuera. E voume ao da sandía, porque a sandía fai o mismo que o pimento. A sandía tamén empeza a botar as súas primeiras follas, as súas primeiras ramificacións. E pode ser que aquí empece a botar a primeira sandía. Esta sandía tamén lla deberíades de quitar. Deberíamos de deixar que a planta da sandía medre. Pero claro, estou dicindo isto se a planta de sandía mide unha cuarta. Se a planta de sandía che mide unha cuarta e xa ten unha sandía así, esa planta de sandía non vai a medrar máis, non vai a ter forza para seguir medrando, non vai a ter forza para facer unhas boas follas. Se non fai unhas boas follas, non vai a poder facer unha boa fotosíntesis, e se non fai a fotosíntesis non vai a poder medrar. E serrase o círculo, é unha pescadilla que se morde a cola e nunca vas a ter unha planta de sandía grande, sana e que con frutos vos. Entón, esa primeira sandiña e ese primeiro pimentiño que vos bota, hai o que quitar. Aunque doia, porque eu sei que hai xente que di ai, que ben, que teño xa un pimentiño, pero posiblemente esteas mermando o crecemento da túa planta. Así que ás veces, para
Para apurar máis, hai que dar para atrás, hai que coller impulso. En este caso, o impulso sería quitar esa primeira sandía ou quitar o primeiro pimento que está na bifurcación primeira do crecemento do pimento. Nusca, vai a volver o mal tempo. A estas alturas do ano, como protexes os cultivos se hai chuvias fortes? Pois entrégo-me á Virgen de Lourdes, eu non fago nada. Eu, se ven unha chuvia forte, non estou pendiente desas cousas, porque, a ver, entre outras cousas, porque eu traballo, eu teño, o meu traballo non é a horta, a miña horta teño porque me gusta plantar, e gústame comer sano, e gústame as verduras, e gústame comer o que planto, e disfruto como unha enana na miña horta. Pero ese non é o meu traballo, aínda que a partir da horta, facendo vídeos, estando aquí con vos e tal, pois teña algúns ingresos, pero eu teño que ir traballar afora porque iso non dá, o meu canal de YouTube non me dá, non me mantén, non me chega. Entón, traballo en outros lados. E ao ter traballos en outros lados, non teño tempo para esas cousas de dicir vai haber unha chuvia fuerte, vou ir a proteger o caqui, as masás, os melocotóns, as lechugas, tal. Que se o que Dios queira. Sabes que pasa? Que a mí non me dá tampouco tanta pena que un mal tempo ou así me leve unha plantación que teño, porque eu teño tan asumido, o sea, que eu non sei, non me enfado ca naturaleza porque faga esas cousas, que resígnome. Non me queda outra que resignación, e se un ano non collo tomates, é raro, pero bueno, non pasa nada tampouco, ou se ven unha granizada mañán e me tira todos os caquis que están agora xa cuajados e están bonitos, ou me tira as masansiñas que xa son así chiquitinas e están bonitísimas, pois é que dame moita rabia, sí, pero resígnome e non me dá tampouco tanto coraje. Sabes? Se é algo que poda volver a plantar, como son as selgas, repolos ou lechugas, ou pois volvas a plantar e non pasa nada, ou volvas a sementar. Entonces, pois nada. Nusca, se podría confundir la sequedad de la tomatera por mal aplicación de fertilizantes con un hongo. Creo que me puede estar pasando eso. No, non deberías de confundir, a ver, pódelo confundir se non tes a vista ou se non tes a suficiente experiencia para ser capaz de diferenciar unha cousa da outra, non? Pero mira, a sequedad dunha tomatera por mala aplicación de fertilizantes normalmente fai unha clorosis, quero dicir con clorosis, quero dicir que toda a planta, toda, empeza a clarear de color. En vez de ter o verde común que tería que ter, pois está como máis pálida. E cando é un ataque por hongos, outra cousa serían nemátodos, porque se son nemátodos estanlle facendo daño na raíz. E pódelo confundir tamén con que lle fixastes daño co fertilizante, vamos a ver, e tes nemátodos abaixo, que non deixan crecer a planta, non? Sería outro tema, que agora non nos dá tempo. Pero os hongos, hai diferentes tipos de hongos, non? Ou de virus ou de bacterias que lle podan atacar a túa planta, ao tomate, bueno, a todas, non? Pero normalmente os hongos empezan con unhas manchas características, dependendo de que hongo sea o que lle este atacando, empezan ao mellor, ti tes a tomateira toda ben, todas as súas follas están co verde normal e natural de un tomate sano, pero dúas follas e un cachiño do tronco están castaños, necrosados total, o sea que se lle tocas, desfaixe, seco, iso chamase necrosis, non? Morte celular total, queda como a seca. Pero o resto da planta está verde. Eso sería un hongo. Ou, por exemplo, son manchas redondas que poden estar necrosadas e despois clorosadas con círculos concéntricos alrededor. Concéntricos quere dicir unha mancha castaña e despois alrededor desa mancha hai un halo
de un color máis clariño verde, depois un verde máis clariño hasta chegar a amarillo, por exemplo. Bueno, pois ese sería outro tipo de hongo, pero non son confundibles co que expliquín antes e co que pregunta Magda, que si se podía confundir con sequedad, co que lle chamamos queimouse, por unha mala aplicación de un fertilizante. Entón, non se poden confundir. Vamos a quitar a este daqui, aínda me dá tempo. Ata os xoves na Radio Comunidade, gracias polo teu saber, Nusca, Celi, sempre é un placer para min. De verdad que, mira, que o digo veces, pero eres unha das persoas que me gustaría desvirtualizar xa a ver se me vou alá a Pontevedra, non? Non, de Pollo, eres de Pollo? Creo, non. De cada cuánto tempo se deberían regar los frutales. Mi madre, Lola, depende do tipo de terreno que teñas. Un frutal, sobre todo, cando é pequeno, non debería de pasar sequedad nunca, nin no verán, nin no inverno. Bueno, no inverno xa non vai a pasar porque vai a chover. E máis entran en descanso vegetativo e non é o mismo. Pero si son pequenos, e pequenos refiérome que teñan entre 1 e 6 anos, deberíamos de regalos sempre cando a terra estuvera seca. Non intentar ter arredor do árbol a terra desnuda, porque a erva, os céspes ou o que desidades ter na vosa horta debaixo dos árboles vai a axudar moitísimo a manter a humedade e a transpiración, e vai a drenar moito mellor que se está unha terra desnuda, que é moi común plantar un frutal e deixalo ca terra nua, a terra ao aire, que pensades que é mellor e non é. O sea, hai que deixar que medre a erviña de arredor, eso sí, mantela cortadiña, pero eso. Bueno, pois, de Pollo son eu, Carmen Castro, bueno, pois eso. Nusca, bonita comunidade, Alicia Fariña, bonita eres ti. Boa semana, hasta os xoves, Marta Puga. Como sempre, Laura, non llega a nada, gracias por tanto, moitísimas gracias, Merce Carreira, Alicia Pérez, bueno, Magda, toda esta xente, Lucía, a miña filladiña, moi boa semana, mandareiche fotos ao Facebook a túa comunidade, quérete moito, Nusca. Eu tamén vos quero moito, comunidade de Nusca, dos vídeos en directo dos domingos. Así que vémonos para a semana que ven, como vos digo sempre, e que non caia en saco roto e que non sone o de sempre, pensadeo ben. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices. Digo sempre, pero non quero que chegue a desnaturalizar o contexto. Digo de todo corazón, pensadeo. Ala, a portarse ben.